Medimos un pequeno adianto escoitando ao máximo anotador desa Liga Galega de Villarda e sobre todo, pois agora comentando como foi esa derradeira xornada da Conferencia Noroeste que, como é habitual nos últimos anos, chega ao noso concello. 16ª xornada foi a que tivo lugar este pasado domingo no Paseo Marítimo de Oburgo e que nos deixaba xa aos campións desas dúas conferencias, a noroeste, a que se disputaba aquí no noso concello con un equipo, Campo da Feira, o campeón, e que será o que dispute a final o vindeiro sábado en a Estrada contra o gañador da conferencia das Rías Baixas, Lúa de Forza. Comentaremos a semana que ven ese partido, pero agora centramos a nosa atención no que foi a derradeira xornada da Liga Galega na súa fase regular. Xa o comentábamos e tamén estes días, despois dos resultados desta xornada aquí no noso concello, Campo da Feira proclamábase como campeón de Liga con un total de 1.228 puntos. O segundo, su campeón, foi Filloas de Sangue con 1.176, a terceira posición para Cochiqueiros con 1.123. Tamén remataban xa as clasificacións para as categorías individuais e Xan Rodiño, como foi así nos últimos anos, remataba como primeiro do grupo, xogador de Lúa de Forza, que anotaba un total de 345 puntos. A máxima anotadora, por lo tanto a gañadora na categoría femenina foi Irene de Cochiqueiros con 153 puntos e o vencedor na categoría infantil Adrián do Río Miño con 170 puntos. Pois aproveitamos esta derradeira xornada aquí no noso concello para falar con varios xogadores desta Liga Galega de Villarda e que nos explicaran un pouquiño máis a todos os afeccionados ou a futuros xogadores, porque non, como se disputan partidos deste deporte autóctono. En primeiro lugar, imos agora a escoitar a un xogador do equipo subcampeón de Liga de Filloas de Sangue que nos fai unha valoración da tempada que xa rematou este pasado domingo e sobre todo nos comentaba que na xornada anterior coparon os xogadores deste equipo o podio con 3 xogadores en esas primeiras posicións. Por certo, este foi o primeiro ano na competición de Marco Antonio Gómez. Bueno, pois a valoración esta foi a última xornada, un campo complicado onde se fan poucos puntos, nada, aquí pois hoxe estánse decidindo as últimas posicións para a semana que ven ir á Estrada e xogar as finales entre na Estrada, xogar os mellores clasificados do norte contra os mellores clasificados do sur. Aí decidirase o campeón dos dous grupos. Sí, como xa é habitual, non a estas alturas de ano, xa pensando en eso, en coller vacacións e coller un descanso que imagino que todos os xogadores, despois de unha tempada bastante longa, xa tedes merecida, non? Sí, ao final tens que estar cada 2 domingos por xogando un campeonato e sempre vas con ganas a facelo, está claro. Bueno, pois ahora acabas, o descanso do fiedo, xogas as finales, despois hai algún aberto no verán, pero bueno, esa máis ben por cercanías e tal, e nada, xogaremos na Estrada e ganará o que millor xogue, o que máis suerte teña, porque isto todo un pouco e nada, intentaremos ir a ver como se nos dá. Tamén dependerá, imagino, non, de como se adapten os xogadores ao terreo de xogo, en este caso aquí, e que tal hoxe aquí en Oburgo? Bueno, o campo é fantástico, é moi grande, hai moito espacio, tal, quizá é un campo que sempre se mira porque ten a erva moi espesa, moi grande, é un pouco máis complicado, pero bueno, está para todos igual, e hai que xogar, é para todos igual, e o que máis puntos faga, pois eu creo que veixo aquí, están para as finales os mellores, sempre están os mellores. Tamén é interesante, non, as veces que o campo sexa complicado, así se ve a calidade dos xogadores. Sí, no inverno tamén cando chove vais adentro dos pabellóns, e claro, dentro dos pabellóns non demostras o que é porque a Villarda corre moito e tal e cual. Pois este é o mismo, esta Villarda corre pouco, non levanta, entonces, pero para todos está igual, co cual está para todos igual, hai que darlle como estea.
Sí, porque hai que lembrar que en alguna ocasión, como ti dis, cando o tempo non acompaña, hai que xogar a cuberto. De feito, aquí en Culleredo lembro que algún ano sí que hubo que xogar, non, a cuberto. Sí, aí aquí en Culleredo xogas ali no de Castro Laxe, no pabellón aberto de Castro Laxe cando chove, e búscase sempre a cercanía dun pabellón e ter alternativa, porque sabemos como é o tempo aquí en Galicia, con lo cual temos que ter a alternativa do pabellón, claro, para non perder a xornada. Pois é todo o contrario, non? Hoxe luce o sol, quizáis demais. Demais, hoxe a verdade que é o sol demais, pero bueno, o sol, a erva, é para todos igual, entonces nada, xogar está un bo día para que haxa xente, para que veña a familia, eu teña familia aí, e iso é importante. E ti, a nivel persoal, tamén no teu equipo, que tal foi o ano? Bueno, eu dicir que é o primeiro ano que xogo isto, estou moi contento, creo que a pesar de que non quedo moi arriba porque faltei xornadas, teño unha media de 19 puntos, tuve a semana pasada quedei en campeón en Leilollo, en Lugo pois que tuve o podio, quedei de segundo, eu creo que para min é un bo ano. Un ano moi bo, e imagino que seguirás, claro. Sí, eu creo que sí, é un deporte que me gusta, bueno, vas en equipo e tal, eu supoño que seguirei, sí, é verdade que é moi boa xente, hai moi bo ambiente, sabes, uns compañeros moi sanos, e sí, eu supoño que seguirei. Pois enhoraboa por esta tempada, tanto para ti como para o teu equipo, e moitísima sorte nas seguintes. Moitas gracias a ti, gracias. Este ano organizou esta xornada número 16 aquí en Culleredo no equipo APB de Alaracha. Foi campeón e fai 3 anos. En estas últimas, a verdade é que non estivo pelexando por eses postos de privilexio, pero foi, como digo, o encargado de organizar esta derradeira xornada. Ademais, un xogador deste equipo, Roy Rei Castro, nos explicaba como preparan todo no campo de xogo. Escoitamos a Roy. Pois normalmente xogamos aquí ou na nosa casa en Alaracha, pero sempre o Paseo do Burgo eliximos para as últimas xornadas, ademais do tempo que acompaña que haya bo día, pois tamén porque é un pouco como o sitio onde máis se ve a billarda representada. Por exemplo, aquí no paseo sempre pasa moita xente, ten moita exposición, entón a xente pode ver como xoga e, bueno, é bastante visual. Ainda que o equipo, entón, sexa de Alaracha, isto, pois, para vos é prácticamente como a vosa casa. Sí, porque xa xogamos aquí moitas veces, e montamos aquí, entón, máis ou menos na liga sempre nos repartimos e eliximos cada un os campos que nos gustan. Bueno, que conlleva organizar unha xornada así de billarda? Pois organizar, non moito, porque xa temos bastante por paso, sabes? Entón o material xa temos nós, cada equipo pois ten o seu material, ten cordel, cinta de medir, os varales que se poñen a modo de portería. Entón é solamente pois, organizarse para que nos deixe un espazo de xogo. Se chove, no caso de que sexa inverno, por exemplo, xogamos nun pabellón ou unha pista coberta, e se non neste caso, pois, preferimos sempre xogar fora, que é un deporte pois, máis espectacular. E nada, é colaborar co Concello e que estén dispostos pois, a dar visibilidade tamén. Bueno, xa chegamos ao punto de final, a esta derradeira xornada, aínda queda a final, lóxicamente, entre o norte e o sur, pero bueno, cal é o balance deste ano? Pois o balance este ano penso que en xeral para a billarda que subiu moito a participación. Temos moita xente que ven de fora tamén, ven da provincia de Lugo, ten bastante xente que ven de Pontevedra a xogar aquí, e eu creo que está moi ben que siga medrando e que veñan xente de outros lados, porque en parte de visibilidade que se dá vese que é un xogo que pode participar tanto nenos de 5 anos como señores de 80, que temos moitos xogadores desa idade. Entón, pois eu penso que o balance é que a nivel de xogo sigue medrando a billarda, e logo a nivel de conferencia pois penso que estamos recuperando xogadores que comparado ao Casur, que non está medrando tanto, pero que sigue pois, ofrecendo moita competencia. Bueno, a máis interesante, non? Que cada fin de semana os equipos teñen que desplazarse a unha localidade diferente, por lo tanto tamén eso é bonito, non? De que non repetir semana tras semana. Sí, tentamos pues, fazer en concellos distintos e que a veces repetimos os campos preferidos, porque realmente é un deporte que non temos tanto sitio para xogar, requiere pues, 120 metros de longo e 50 de ancho, entón pues, sí que temos que facer un campos moi grandes, entón non se pode xogar en todos lados nos que quixéramos, pero bueno, sempre tentamos variar un pouco e a xente que se desplaza e así tamén pues, que se vexa en todos os concellos da provincia. E bueno, e o vosso equipo que tal este ano? Noso equipo, pois, o da Alaracha é bastante regular, porque somos poucos xa, vimos de gañar a Liga fai 3 anos, pero foi se desinflando un pouco, pois que
a xente ao final pois ten outras cousas que facer os domingos, é difícil xuntarse, pero nos seguimos aí pois 4 ou 5 persoas que nos presentamos todas as xornadas pois para seguir dando guerra, pero sempre se sabe que un equipo pode subir un ano e o seguinte pode baixar, eso depende da participación e as ganas que lle poñas. Bueno, pero ti a nivel persoal hoxe vimos que chegaches a final, non? Sí, hoxe tuve moi boa xornada, verdade, porque levaba bastantes xornadas baixo, pero bueno, con este campo difícil, a verdade que sorprendimos moito que chegar a final e bastantes puntos, entón, pois, penso que por min vou contento. O balance positivo, entón. Sí, balance moi positivo. Na Villarda sempre positivo, ainda que perdamos, aquí sempre vinimos a pasalo ben e a estar con xente que pues, consideramos casi familia. Pois enhoraboa por esta tempada, que como dicíamos antes xa está a piques de rematar, e moita sorte nas seguintes. Moitas gracias. Gracias a ti.